Máis de 300 traballadoras e traballadores eventuais dos ergas de distintas categorías, maioritariamente de enfermería, concentráronse este 21 de novembro diante da Delegación Provincial en Vigo para reclamaren unhas condicións dignas na política de contratación. A concentración tivo lugar de 12:30 diante da Delegación Provincial, onde se efectuou a entrega de escritos individuais para provocar o colapso do rexistro. Desde o organismo público tentaron dificultar o protesto impedindo o acceso ao edificio de máis de 5 persoas ao mesmo tempo, polo que os afectados e afectadas decidiron que fosen finalmente varias persoas as que entregasen todos os escritos. A protesta foi convocada pola CIGA Saúde no marco da campaña preparatoria da folga na sanidade.